A Feira do Libro aterrizouse en Ribeira, onde vai quedar ata o 26 de xuño. 6 librerías e un editorial ofrecen as últimas novidades con descontos do 10%. O actor Kiko Cadaval foi o encargado de dar o pregón. Co pregón inaugural de Kiko Cadaval abriu esta mañá a segunda edición da Feira do Libro de Ribeira, un evento situado na Praza do Concello que se desenvolverá entre hoxe e este domingo. Co humor que o caracteriza, o actor ribeirense relatou varias historias que sacaron máis dunha carcasada aos presentes. De todos os artefactos concebidos polo ser humano, sin dúbida, o máis extraordinario de todos é o libro. Porque as cousas inventadas polo ser humano desde a súa hominización na prehistoria, todos os instrumentos e artefactos son unha extensión do noso corpo. O vicepresidente da Federación Galega de Libreiros de Galicia, Xosé Antón Pedreira, ofreceu as palabras introdutorias antes do extenso pregón no que o artista ribeirense realizou co seu fondo sentido do humor. Achegadevos aos libros e deixade que os libros sexan os nosos compañeiros de viaxe na vida. Nunca nos han de fallar. A todas as entidades e persoas que colaboran nesta manifestación bibliográfica de Ribeira, a nosa máis sincera gratitude. A todos vós, moita saúde e moitos libros. A feira conta coa participación de 6 librarías, 2 máis que o pasado ano, chegadas de Astrada, Santiago, Vigo e a Pobra, unha área infantil e un amplo programa de actividades complementarias como obradoiros, contacontos ou presentacións literarias, entre outros. Quen se pase polo evento vaise beneficiar do 10% de desconto nos libros que merque. O alcalde de Ribeira, Manuel Ruiz, a edil de Cultura, Fabiola García, o xefe territorial de Cultura da Xunta, Manuel Varela, e a vicepresidenta da Deputación, Goretti San Martín, foron dos primeiros visitantes que tiveron os libreiros nada máis abrir as portas da feira. O grupo Taume de Olveira pechou o acto co himno galego.